Bueno, empezamos ben lonxe. Eu escollín a historia medieval de maior, xa, porque originalmente fixen inxeniería técnica e industrial, non? Isto é unha segunda carreira para min, tardía e, polo tanto, xa de elección madura, non? E simplemente porque o período medieval en Galicia é, para min, o máis interesante da nosa historia, sin quitarlle mérito aos períodos anteriores e posteriores, para nada. Pero, bueno, é unha especie de opción personal, non? Son especializaste en historia medieval, que dentro de historia medieval hace más libros. Si, eu escollín a mediados dos anos 80 para a miña tese de licenciatura e tese de doutoramento a revolta irmandiña, pese que naquel momento xa empezaban a non estar de moda, a estudiar conflictos, revoltas, revolucións, con un enfoque, no meu caso, de historia das mentalidades, non? E aí se cadra, pois está, digamos, a maior aportación, non? Pola miña parte, a parte da dedicación durante anos, non? Nunca deixei de escribir sobre ese tema ata o día de hoxe. De maneira que interesábame sobre todo a subjetividade dos protagonistas e dos antagonistas e sobre todo as motivacións que levaron a revelarse como nunca na historia de Galicia a tantísima xente. Prácticamente o conxunto da sociedade galega participou nesa revolta, non? Cuéntanos entón como foi ese período de finais do século medieval, da Idade Media, da Baixa Idade Media, así de unha maneira xeral no contexto no que transcurre os causas. Bueno, ten moito que ver o final da Idade Media en Galicia, na Península Ibérica, en toda Europa, coa transición á modernidade, non? Transición á modernidade para nós é pois o humanismo e o renacemento italiano, pero tamén un cambio social moi profundo, non? Dunha sociedade feudal a unha sociedade onde hai un Estado que asume as tarefas de xustiza, de facenda militares que durante o período medieval son atribuídas polo rei aos señores cada un no seu feudo, non? No seu señorío. Nese sentido, a revolta irmandiña ten como consecuencia un cambio que fai moi original esa transición en Galicia respecto do resto de Europa, e é que esa transición á modernidade en Galicia se fai dende en baixo, é dicir, a xente común se revela con apoios importantes dentro da nobleza, da Igrexa e desde logo da propia monarquía, se revela contra uns señores feudais que perderan xa todo, digamos, o seu consenso moral na sociedade, non? E que se lles acusaba de facer males, danos, agravios e malfeitorías a xente, non? Entonces se produzo esa revolta e unha transición á modernidade, un paso do feudalismo medieval, digamos, ao antigo réxime, modélica, na miña opinión, para o resto de Europa e incluso deixando incluso unha marca para o que será positiva, na miña opinión, para o que será o futuro da historia de Galicia a partir do século XV. En ese contexto de 1492, en esa data tan marcada, te parece un personaxe mítico, en algúns casos histórico, non? O Pardo de Cela. Que Sí, se ten a mente? Ou sí. algo sobre ele? O resultado dos meus estudios sobre Pardo de Cela levanme e o debate que hubo xa naquel momento sobre Pardo de Cela e que continúa ata a día de hoxe, levanme a conclusión que realmente hubo 3 Pardos de Cela, non? É dicir, 2 Pardos de Cela que teñen que ver con ese final do século XV en Galicia e un que en realidad surde no século XIX. Os Pardos de Cela contemporáneos son 2 porque eu verifiquei con claridade no pleito da Vera Fonseca a principios do século XVI sobre onde sacamos a maior parte da información sobre a revolta irmandiña, que as referencias a Pardo de Cela eran moi negativas, non? Era como el aparecía ante a xente como un cabaleiro malfeitor, donde, por certo, aparecían outros, non solamente el, no que diríamos a opinión pública da época. E ademais sabemos que, claro, que tamén estaba na súa contra a Igrexa, porque el se decía comía todo o bispado de Mondoñedo e desde logo a monarquía, non?
que foi en definitiva os seus enviados que nos o asusticiaron en 1483. Por lo tanto, ese é, digamos, o Pardo de Cela, penso que mayoritario no que era a Galicia do seu tempo, non? Pero no momento que morre, en fin, dese xeito, pola acción dos enviados dos Reyes Católicos, fundamentalmente por non querer obedecer ao novo Estado, etc., deixándolle o bispado de Mondoñedo ao bispo e, sobre todo, deixándolle as rentas do rei e Viveiro á monarquía, non? Entón, el morre pois pola espada e os achegados a el e familiares, despois da súa morte, xeneran unha tradición literaria, pero tamén oral, da que temos proba fundamentalmente a principios do século XVI e é unha tradición conmovedora, porque, digamos, a súa morte tan violenta provoca unha reacción nos seus próximos, pois de defensa da súa figura, de tratar de ennoblecer hasta na súa figura que estou seguro chega ata o día de hoxe. E o terceiro, Pardo de Cela, xorde co galeguismo e co romanticismo no século XIX, cando son descubertos estos textos, a Carta Secutoria, a Cantiga sobre Pardo de Cela, tratando de lavar a súa imaxen, denunciando que o denunciaran os seus criados, é dicir, 22, o cual quer decir que tiña moita oposición xente. A partir de aí, o galeguismo literario, o galeguismo histórico, sobre todo Benito Viceto, pois inventa un Pardo de Cela extraño, sobre todo porque, sendo el o único no preto Tavera Fonseca que está documentado que pediu represión para os irmandiños, sin embargo, Benito Viceto, dirixente irmandiño, e incluso como un adalid, como un loitador por unha independencia de Galicia, que claro, digamos que eso é unha ideoloxía do século XIX, non do século XV, non? Esa tradición galeguista hasta ben avanzado, digamos, incluso o século XX, é a que recupera a memoria que, claro, que non nos debe facer esquecer, sobre todo que foi a memoria mayoritaria vinculada a Santa Irmandade de Galicia e que, na miña opinión, na que citadas, digamos, aqueles valores máis modernos, non? É dicir, valores de xustiza, valores de paz, de seguridade, contra os señores ou cabaleiros que actuaban como malfeitores, sendo eles os que tiñan que administrar a xustiza. E aí é onde aparece Pardo de Cela, aínda que non é o peor dos que temos documentado naquela época a facer uso da violencia para conseguir ilegalmente ingresos. Hablando de Pardo de